Ola, eu chámome Iria e a miña compañeira chámase Noa. e vamos falarvos do petroglifo 7. É unha gran parede vertical de 15 por 5 metros que domina todo o espazo e desde o que podemos divisar a paisaxe que nos rodea, como a Serra do Galiñeiro que serve de límite ao Val Miñor. Estamos a 200 metros sobre o nivel do mar, o que favorece un dominio territorial, unha situación privilexiada. É a superficie con máis cuadrúpedos de Galicia, 78 en total. Tamén hai eceas de monta xinetos sobre cabalos, que se distinguen dos cervos pola cola espesa e a falta de corna. Como podedes ver, case todos van nunha mesma dirección. Estános mostrando unha liña de tránsito natural dos animais e dos humanos. Esta é outra posible hipótese sobre o significado das esteas naturalistas. Estes xinetes tamén debían ser as persoas importantes do poboado. Xa sabemos que hai clases sociais, e os guerreiros eran os encargados de defender o poboado e os únicos que podían cazar o cervo. Outros motivos moi interesantes nesta pedra son ese gran óvalo con divisións e coviñas no seu interior, único en Galicia. A escaleira situada á esquerda do mesmo podería ser un cercado para estes animais. Por último, atopamos unha estrela de extraxira. Simula o movemento de esquerda a dereita.